Pois aquí continuamos, concello a concello, percorrendo toda a nosa xeografía camiño desa cita coas urnas do vindeiro 28 de maio. Hoxe é a quenda do Concello de Sanxenxo, poderán vostedes escoitar as propostas e argumentos da candidata do Partido Socialista e dos candidatos do BNG e de Podemos. De contado, Contraste Sanxenxo en Canal Rías Baixas. Que tal? Moi boa noite, noite de xoves aquí en Canal Rías Baixas que imos dedicar ao Concello de Sanxenxo. Nas redes sociais vostedes dende a casa tamén poden participar empregando neste caso o cancelo Contrastes Sanxenxo. De contado presento os candidatos que participan esta noite neste debate, pero antes, con Juanma Lorenzo, imos ata Sanxenxo repasar algúns datos. O Concello de Sanxenxo ocupa unha extensión de 45 km². Nos últimos anos, o municipio gañou poboación, acadando os 17.760 habitantes, segundo datos do Instituto Nacional de Estatística. A isto hai que sumar os milleiros de persoas que elixen a localidade para pasar as vacacións, multiplicando ata por 6 a súa poboación habitual. No 2019, o PP recuperou a maioría absoluta. Os populares pasaron de 8 a 10 concelleiros, grazas ao apoio de 4.674 veciños. O PSOE converteuse na segunda forza, acadando os 3 edís. 1.328 sanxenxinos escolleron esta papeleta. De preto, o BNG, que quedou con 2 representantes. Sumou ao seu favor 1.189 votos. Sal retrocedeu pasando de 4 concelleiros a contar cun só representante. Para esta formación foron parar 714 apoios. Por último, entrou na Corporación Ciudadanos, con 646 votos que acadou unha edil. A participación medrou 2 puntos, chegando ao 66%. Deste xeito, Telmo Martín mantivo nas súas mans o bastón de mando. Foi alcalde de Sanxenxo entre 1999 e 2006 nunha primeira etapa. Agora senta na alcaldía dende 2017. Martín será de novo o candidato do Partido Popular, nesta ocasión con a novidade de incorporar nesta lista aos membros de Sanxenxo Agrupación Liberal. No PSOE repite como candidata Ainhoa Fervenza, mentres que no BNG apostan pola renovación. O seu alcaldable é Francisco Leiro. Podemos tamén fixo lista en Sanxenxo. Está encabezada por Alexandre Portela. Desta volta, son tan só 4 as formacións que se presentan ás eleccións, a metade das que concorreron no 2019. E agora presentamos os candidatos que participan neste debate. Candidata do Partido Socialista, Ainhoa Fervenza, moi boa noite. Boa noite. Candidato do BNG, Francisco Leiro, moi boa noite. Boa noite. E completamos co candidato de Podemos, Alexandre Portela, moi boa noite. E agora, se os parece, falamos da ausencia do Partido Popular. Temos que lamentar que nin Telmo Martín, o número 1 da candidatura popular, nin Paula Martínez, a súa número 2, participasen neste debate. Si que é certo que o PP quería participar igualmente neste programa de televisión. De feito, estivo aquí neste auditorio municipal de Ribadumia a número 5 da candidatura popular, María Deza, pero atendendo ás normas que enviamos a todos os candidatos e que todos os candidatos de Sanxenxo recibiron ao mesmo tempo, no mesmo día, con tan só uns minutiños de diferencia. Non podíamos permitir que María Deza participase neste debate porque é a número 5 e as normas contemplan, aquí teño as normas, que o convidado é o número 1 ou a número 1 de cada unha das listas e que en caso de ausencia, direi, non en caso de ausencia, a persoa que se convida é o número 2, pero máis alá diso as normas non contemplan que participe ningunha outra persoa das listas, así que ante a incomparecencia do número 1 e da número 2 neste caso, pois lamentablemente o Partido Popular queda con esa cadeira baleira, pero iso non nos vai impedir poder celebrar este debate aquí en Canal Rías Baixas e seguimos co formato que tiñamos previsto. Comezamos por esa rolda de minutos iniciais, en este caso comeza a candidata do Partido Socialista, ten vostede 60 segundos a que la cámara. Sí, moi ben, pois boas noites a todos os veciños e veciñas de Sanxenxo, darlle as gracias ao Canal Rías Baixas por este espazo no que nos vai permitir debater. Eu entendo que non estea hoxe aquí o señor Telmo Martín porque non ten un botón para poder acalar as voces das persoas que queremos darlle a réplica como fai nos plenos que nos apaga o botón do micro.
Teño tres obxectivos. Un é demostrar que existe unha oposición real, firme, que non vai a deixar ninguna concellería atrás, porque somos capaces de escoitar e de ser empáticos, e sobre todo de delegar, que son aptitudes que ten que ter un líder dun pobo, dun concello como é Sanxenxo. Dous, demostrar que as obras que se fixeron ou que se van a facer serían imposibles e inacabables se non fora por un goberno socialista que dá subvencións e que dá proxectos dun xeito equitativo. E, dende logo, por desgracia, por unha pandemia que recaeu en moitas subvencións e moitos cartos no Concello de Sanxenxo. E tres, dicirche a ti que existe unha maioría social en Sanxenxo que quere un cambio, que non quere un goberno como que temos. Fervenza, de contado seguimos escoitando a candidata socialista, agora minuto inicial pro candidato do Bloque, 60 segundos, aquela Cámara. Nos concellos que goberna o BNG a calidade de vida mellora. A xente está recoñecendo isto e por iso o apoio do BNG está subindo en toda Galiza. Facemos unha política responsable, libre de especulacións e de sentenzas urbanísticas, optimizamos o uso de cada euro público, sempre de xeito transparente, actuamos ali onde máis beneficio van a notar os cidadáns, tanto os cidadáns das vilas como os cidadáns do rural, preocupámonos do benestar da xente e por iso nos preocupamos de escoitala. Promovemos a igualdade, o crecemento sostible e sentímonos moi orgullosos do noso. Así son os concellos BNG. En Sanxenxo temos a mellor equipa e o mellor programa. Faremos de Sanxenxo un concello vivo todo o ano. Non só un lugar para visitar no verán, senón un lugar onde a xente queira quedarse a vivir. Grazas, señor Leiro. Minuto inicial pro candidato de Podemos, 60 segundos, aquela Cámara. Ola, boas noites, son Alexandre Portela, un veciño da Revolta, da parroquia de Noalla, un veciño máis que coñece de primeira man as dificultades que temos no noso municipio. Como todos vos, eu tamén sufro a escasez de servicios no rural, a falta de seguridade no tránsito peatonal e as deficiencias no transporte público e na sanidade. Por iso preséntome estas eleccións municipais, para traballar en colectivo cas 7 parroquias. Dende o meu partido, Podemos Sanxenxo, temos claro que hai solucións aos problemas de veciñanza. Temos unha serie de medidas claras e concretas que só precisan dunha cousa: vontade política de querer cambiar o que non funciona. Grazas, señor Portela. Bueno, pois comezamos agora xa a falar, a dialogar entre os candidatos aquí presentes. Nesta primeira parte do programa imos falar de infraestructuras, de urbanismo, de dotación de servizos públicos e tamén de atención ao rural. Vamos a comezar pola candidata socialista, se lle parece, facendo balance en materia de urbanismo e infraestructuras do que pasou en Sanxenxo nestes últimos 4 anos. Sí, bueno, eu penso que antes de nada hai que facer mención absoluta á ausencia do líder do Partido Popular. Eu pensaba, señor Telmo Martín, moitas cousas de vostede, pero que non pensaba que fose un caguetas. A verdade é que sorpréndeme moitísimo que non viñera aquí a dar a cara da mala xestión que estivo facendo durante todos os 20 anos que levo gobernando, pero sobre todo o de estes últimos 4 anos. Miren, se está a falar de moitas obras, se está a falar de obras que tiñan que estar xa feitas e de obras que se van a facer, pero a maioría destas obras, en onde, por decir, o 80% delas, levan o selo do Partido Socialista. Uns 35 millóns de euros prácticamente con fondos do Estado e uns 7-8 millóns con fondos da Diputación de Pontevedra, porque solamente dende o Partido Socialista non é onde non se miran os colores para facer política. Se fosen vostedes os que estarían gobernando, non sería así, dende logo, porque nin cando foi o PP o que estaba gobernando o Estado, chegaron estes cartos a Sanxenxo. Ademais, quero decir que vostedes fixeron un fracaso absoluto. O proxecto do Partido Popular fracasou non solamente nestes 4 anos, sino que podemos decir dos 20 anos dende que comenzou a súa legislatura, porque non foi capaz de darlle saída aos problemas reais de Sanxenxo. Sanxenxo ten un problema estrutural cos aparcamentos, ten un problema que fai que ao non ver aparcamentos non temos espazo para desenrolar economía local, e que é unha forma de urbanismo que expulsou permanentemente os mozos e as mozas que vivimos aquí. Vostede fala, bueno, lle fala a vostede, porque realmente, inda que non este aquí,
non ten sentido falar dun proxecto inacabado e mal feito sen ter a persoa. Adicouse gran parte do seu tempo a facer obras que xa tiñan que estar: a PO 308, a 504, o Colexio de Vilalonga, que é unha vergoña o que pasou con este colexio, directamente un colexio que se negociou con el unha alcaldía facendo un mal uso das institucións democráticas e enganando directamente aos veciños e as veciñas. Pois lle parece, seguimos repartindo a palabra, agora imos co Venega. Sí, é unha mágoa que o señor Telmo Martín non tivera o valor de vir aquí a debatir con nós. Eu, se os veciños e veciñas queren ver a Telmo Martín, anímolles a que busquen en YouTube este mesmo debate de contrastes de fai 4 anos e que escoiten a Telmo Martín, aí sí que veu. Eu mireino recentemente, repaseino, vin que Telmo facía unha serie de promesas, de propostas, dicindo que, por exemplo, das que non cumpleu ningunha. Por exemplo, para él era unha prioridade esta estrada que puxera a Vilalonga comunicada co polígono e coa vía rápida. Repetiuno varias veces que para o PP era unha prioridade esa vía. Ben, esa vía leva no pexón dende o 2003. Dende o 2003 leva planificada esa vía a Vilalonga e o señor Telmo Martín tivo, por lo menos, os 6 últimos anos para desarrollar. Se era unha prioridade, ou eso foi o que dixo no último Contrastes, aquí na canle Rías Baixas, non sei a que se debe que non se fixera. Dende logo por cartos non foi, porque para facer unha praza de abastos nova con 3 millóns de euros ou para poñer unha batea nunha praza dos barcos en Sanxenxo, sí que existen eses 6 millóns. Entón, non sei que excusa ten para non cumplir con isto. Tamén nos dixo nese debate que había 30 empresas que estaban desexando chegar ao polígono, dixo que xa uns días antes estivera falando cos técnicos para recuperar todo o frontal da Ría da Arousa entre Dena e a Revolta, e sigue sin facer, o sea, debeu falar con eses técnicos uns días antes e despois das eleccións esquecerse, non? Creo que é algo bastante habitual nel. Tamén propuxo facer unha gran nave de servizos no polígono, do que tampouco sabemos nada. Eu animolle a todos os veciños a que busquen en YouTube ese debate, non ten desperdicio, e que aí sí que poderán escoitar a Telmo, xa que hoxe non quixo vir. Para min, as infraestructuras que se fixeron nestes últimos anos, eu, se estivera aquí Telmo, teríalle felicitado. Creo que Telmo non improvisa, ten un plan, unha planificación, e saliulle moi ben. Telmo leva 40 anos en política e sabe moi ben como facer as cousas. O que se lle criticaría é a vontade que denotan estas infraestructuras, un anaquiño, sí. Simplemente porque é unha vontade por gañar popularidade. Fai as infraestructuras únicamente ali neses puntos donde hai máis afluencia de xente, donde vai a ter máis repercusión e, sobre todo, nos últimos meses antes das eleccións. Está moi ben planificado. Pois, es parece, seguimos repartindo a palabra, máis que nada por facer o debate un pouquiño máis dinámico. Imos co candidato de Podemos. Moitas gracias. Unha das nosas propostas, sobre todo, é tomar como modelo de humanización o Concello de Meaño. Ali onde non hai unha beira rúa, construíla, ali por onde non poida pasar asfaltado, e dotar de servicios de auga, de electricidade e de basuras que carecen moitas parroquias do noso rural. E tamén dotar, sobre todo, de fibra óptica, algo totalmente necesario para que se asente tanto poboación como empresas no noso concello. Con respecto ao urbanismo e vivendas, nós, ao contrario que o ausente Telmo Martín, non nos basamos en especulación inmobiliarias e en burbullas. Queremos que o pexón debe ser consensuado con todas as parroquias, coas asociacións veciñais, para así traballar nun Sanxenxo que se poida vivir durante todo o ano, que se poidan asentar familias e promover a construción, en vez de bloques, de viviendas unifamiliares. Moi ben, pois seguimos escoitando os candidatos aquí presentes neste contraste, seguimos falando precisamente de infraestructuras, xa facían balance os candidatos das infraestructuras e dos proxectos levados a cabo ou non levados a cabo nestes últimos 4 anos, a ver que propoñen dende as formacións que temos aquí presentes esta noite. Imos con Ainhoa Fervenza.
Sí, bueno, é que quedaran moitísimas cousas atrás, porque temos proxectos que se dixeron que se ian a facer e non se fixeron, como foi o campo de o campo de fútbol de Dorrón. O campo de gol foi outro tema que falaremos despois. O campo de fútbol de Dorrón, que xa saía no proxecto, no programa do Partido Popular nas anteriores elecciones, prácticamente como era xa feita, pois volve a estar outra vez no candeleiro. Pasou sempre así, sempre que fala de algún proxecto faraónico, nos topamos co que ese proxecto o levan permanentemente legislatura tras legislatura ata que o mellor outra vez temos outra vez a alcaldía en xogo, entonces volterá a estar na palestra. O campo de Dorrón é un exemplo clarísimo do xeito de facer. Non conseguiron ou non quixeron conseguir unha subvención do Plan Concellos, bueno, a través do Plan Concellos a actuación, porque non cumplían cos requisitos mínimos, entonces derivaron os cartos cara a Casa de Gondar e cara o cruceiro do Santo, a zona do Santo. Agora, como se ven co auga ao cuello, pois entonces volven a sacar e nos convidan a un pleno en marzo no que se leva unha aprobación duns orzamentos, un proxecto inexistente que ainda non se sabía se iban a ir con cargo a un leasing ou que iban a ir a cargo a terra, para dicirnos que se iba a facer a obra de Dorrón por 1.200.000 euros. E resulta que agora, de un golpe de plumazo, é un pouco trilero todo o que están a facer, nos din que resulta que van a facelo a través dunhas cuotas que quedaron aí de Espina e Delfín, dun contrato. Entonces, sí, un día antes do mitin de Dorrón, porque a xente de Dorrón está moi enfadada, igual que ten enfadada a todos os veciños e as veciñas, e a mostra de que non este aquí é precisamente ese, que sabe perfectamente que os que estamos aquí íbamos a expoñerlle claramente todo o que pensan os nosos veciños e veciñas. Pero a Casa de Gondar, que se fixo, mete auga, é outra das cousas que fixo, pero fixo mal. Tamén fixo o pabellón de Baltar, pero tamén o fixo mal, un pabellón de Baltar onde non hai gradas, onde non hai espacio nos laterales para poder xogar, é un pabellón inasumible e inaceptable. O de Baltar ou o de Nantes? O de Nantes. O de Baltar sí que ten gradas. Bueno, eu quero salientar que este pexón que fixo Telmo Martín no 2003 é un pexón caduco, é completamente fracasado. O propio Telmo Martín tardou 20 anos, pero ao final tivo que recoñecer que é un fracaso, e este ano tivo que rectificalo para reducir a metade a edificabilidade. Nos pensamos que é unha boa nova que reducir a edificabilidade, pero sigue sendo un pexón contrario ao modelo BNG. O modelo BNG quere asentar poboación nos núcleos urbanos e periurbanos existentes, e o modelo do pexón do señor Telmo Martín o que fai é crear guetos para ricos lonxe dos núcleos urbáns. Uns guetos para ricos que se van a ocupar solo os fins de semana ou durante 2 meses, e que o resto de ano van a xerar moita inseguridade, e que vai a ter que ser o Concello quen manteña limpeza, seguridade e todos os servicios desas vivendas donde non está vivindo ninguén. Eso non é o modelo BNG. O modelo BNG asenta a poboación nos nosos núcleos. O que queremos é aproveitar esa edificabilidade que se reduce nesas SUs agora para poder ampliar a edificabilidade nas vilas e nos núcleos existentes, como Vilalonga, ou como Noalla, a Revolta, ou mesmo Portonovo. Nos cremos que o modelo urbanístico do alcalde Telmo Martín básase en pelotazos, e a proba está na multa de 9,9 millóns de euros que temos que pagar todos os nosos veciños cos nosos cartos por a súa ineficiencia nesa xestión na calle Luís Rocafort. 16? Son 16 millóns. Eu lera 9. Pois debe ser coa suma dos intereses. Se lera sumos, Vale. Ademais deso, as reformas das estructuras que realiza o señor Martín é reformar rotondas innecesarias e dotalas de aceiras, como aquelas que están fronte ao Lidl. Nos creemos que podemos aproveitar a nova lei de vivenda que se aprobou no Estado para reclamar a Sareb as vivendas de protección, as vivendas que están nas mans da Sareb, e transformarlas en vivendas de protección oficial, sacalas ao mercado a un precio regulado para fixar poboación. E nos terrenos que ten a Sareb, construir máis vivenda pública, e non como que quere facer o ausente Telmo Martín, que ten planteado construir en Montefaro un novo campo de golf,
como se non tivésemos suficientes cos que hai en Meis, e na Toxa, co impacto negativo que ten sobre o medio ambiente con respecto aos recursos hídricos que necesita para funcionar. Bueno, pois seguimos avanzando, vamos facer outra rolda máis de intervencións nesta primeira parte do debate. Poden falar os candidatos e queren tamén de cuestións relacionadas co mantemento ben desas infraestructuras, ben do resto dos servizos que consideren de interese para a veciñanza e tamén da atención aos distintos núcleos que compoñen o municipio de Sanxenxo, as distintas parroquias, algunhas delas xa saliron aquí ao longo destes primeiros minutos do debate. Imos co Partido Socialista. A mí o que me gustaría deixar ben claro é que as infraestructuras que están aprobadas e que chegan cos cartos do Estado, cos cartos da Diputación de Pontevedra, van a facerse, porque son obras e proxectos serios. Os que non se van a facer probablemente son as bombas de Palenque que está a sacar el, como son o soterrado da Rúa de Madrid, porque o señor Martín, ao parecer, ten unha teima co soterrado, sempre nos quere facer soterrados en Sanxenxo, ou debaixo de Luis Rocafort, ou debaixo de Silgar, el quere soterrarnos, de algún xeito quere soterrarnos, pero non lle imos a deixar, e quere facer un soterrado que non ten ni pés ni cabeza, porque quere facer 30 aparcamentos na Rúa de Madrid, sacando os que hai en riba, en superficie, engañando, e ademais, a todos os comerciantes, ou todos os que tiñan a praza, o posto na praza de abastos, porque botou abaixo o mercado sen ter os cartos para levantar o novo mercado, o que te di perfectamente cal é o xeito de planificación e de traballar dunha persoa que non é capaz de sentarse a pensar os proxectos dun xeito acorde ás necesidades de Sanxenxo. O Partido Socialista levantará o mercado e non vai a facer ese soterrado porque é un soterrado que soamente o necesita el na súa cabeza. E pasa exactamente o mesmo co porto de Portonovo. Parece que ten unha teima especial coas persoas de Portonovo o actual goberno do PP, porque non soamente está a quitarlle de todos os estacionamentos no novo bulevar, que lle chaman así, pero non é un bulevar, é unha carretera con unhas aceras, unhas beirarúas máis grandes, o quitarlle todos eses aparcamentos e non darlle solución ninguna, está condicionando de novo a vida en Portonovo. E non somente se contenta con quitar eses aparcamentos, sino que ainda por riba quere quitar da superficie da rúa Rafael Picou e do Porto uns 350 plazas que chega a haber no verán nese espacio. E, a cambio, 350 plazas libres, porque non son de pago, podemos aparcar libremente calquera. Pero el quere facer unha cousa moi interesante, quere quitarnos esas 350 plazas e facer un soterrado que nos vai a dotar de 300 plazas, pero neste caso de pago. O sea, que lle fixo a vostede os veciños e as veciñas de Portonovo? A mí gustaríame que o explicase. Francisco Leiro. Moi ben. Bueno, eu creo que hai unha mención obligada aquí neste apartado, neste primeiro bloque, cos servicios sociais, que é a sanidade pública. Estamos sufrindo, vimos de sufrir xa durante todo este ano pois unha ausencia total de persoal nos nosos PACs, nos centros de saúde. Creo que, se ben é certo, non é unha competencia local, nós, dende o goberno, cando eu sexa alcalde, non vou a deixar os meus veciños sós nesa recriminación, nesa exixencia a Xunta de ter uns PACs e uns servicios de saúde perfectamente equipados, con todos os seus pediatras e con todos os seus médicos. Penso que paréceme vergonzoso que un alcalde, cando ve esta situación, acabe culpabilizando os médicos, chamándolles vagos, dicindo que a culpa de que non se atenda ben os pacientes no PAC de Baltar fose que os médicos, en vez de estar protestando, tiñan que estar traballando. Este abandono, este desprezo do señor Telmo Martín non é só polos traballadores, ten abandonados moitas infraestructuras e moitos edificios, abandonados por falta de mantemento e por falta de uso. O señor Telmo Martín encantalle levantar edificios novos e sacarse ali cortando a banda, inaugurando, pero despois non lles dá un uso, non levanta un edificio pensando vamos a darlle este uso. Está a Casa de Gondar, que mencionaba antes Ainhoa, están as Telleiras, está Quintáns, que costou unha millonada restaurala e que sigue ali agardando a que alguén a utilice e a que alguén a manteña. Non sei se está esperando a que se caia outra vez a cachos como se cae a Casa de Gondar. Nós, dende o BNG, temos moi claro
que os servicios sociais son esenciais, queremos dignificar todos os edificios, todos os centros educativos, crear patios dinámicos para integrar a eses nenos que non son quen de comezar a xogar por eles mismos, crear aulas de estudo, son moi necesarias as aulas de estudio no noso concello, hai unha cantidade importante de mozos que teñen que irse a Cambados ou que teñen que irse a Pontevedra a estudar cando están en época de exámenes, queremos dotar do persoal axeitado a servizos como o SAF ou a servizo de emerxencias que o señor Telmo Martín primeiro maltratou e que tivo que ir ao xuzgado co servizo do SAF, terminou privatizando e que quixo desmantelar o servizo de emerxencias. A idea do BNG dos servicios non é esa, nos queremos coidalos, que traballen con calidade e con todos os recursos que necesitan. Completamos con Podemos. Nos cremos que cara á atención do rural temos que darlles os servicios necesarios para que poidan realizar, por exemplo, un reciclado óptimo do seu lixo. En Sanxenxo se ingresan aproximadamente 1,5 millón de euros cos impuestos das basuras. Sen embargo, isto non se ve repercutido no local, pero como podemos observar aquí neste gráfico, temos unha partida chamada Coordinación e Organización Institucional das Entidades Locais. A partir do ano 2019, esta partida contaba con 3 millóns de euros, que a entrada del Telmo Martín pasou a 6 millóns de euros, doblouse. No 2021 pasaron a 7 millóns, no 2022 a 8, e o 2023 supoñemos que serán outros 8 millóns de euros. En total, se sumamos todo o que se gastaron nestes 4 anos, podemos sumar uns 17 millóns de euros a máis injustificados. Para que os veciños do noso concello cuantifiquen isto equivaldría tranquilamente a 3,5 colexios que se fixeron en Villalonga. Cartos gastados no que chama o PP chiringuitos. Moi ben, pois, se parece os candidatos, facemos agora unha rolda un pouquiño máis rápida para deixar xa listo este primeiro treito do programa. Imos con Ainhoa Fervenza. Sí, bueno, pois, dende logo para Portonovo tamén temos unha solución, unha clara solución, é que temos que facer un aparcamento debaixo do Espiñeiro. Teremos que recoller parte do espacio do colexio, retomalo brevemente, facer un aparcamento, volvelo a dotar logo das novas infraestructuras en riba, pero deste xeito teríamos un aparcamento que daría cobertura a toda a zona do mercado e toda a zona comercial da carretera da Lanzada e ao mesmo tempo daríalle tamén unha nova vida ao porto de Portonovo. Hai que humanizar Rafael Picoe, eso é evidente, pero non temos por que quitar os usos portuarios de como están na actualidade. O que temos que dar é unha cobertura distinta e unha vida distinta, pero que a maiores temos moitísimos outros problemas. Temos un Padriñán que é un perigo real para calquera que pase por ali. E non solamente a saída a Padriñán, a estrada que vai directamente de Padriñán cara a Bordóns, sino que tamén temos que dar unha humanización nova ao entorno da Florida. O Colexio da Florida é o colexio o colexio que agora mesmo está en peor estado en Sanxenxo, e temos que darlle unha cobertura a todo ese espacio cara ao Emilia Pardo Bazán, porque o Centro de Cultura, que é onde está a biblioteca, a Escola de Música e o colexio están pegados, en medio hai un parque e temos que darlle solución a toda esa zona facendo aparcamentos tamén para Sanxenxo ali e tamén aparcamentos en Sanxenxo na Rúa das Cunchas, porque é un espacio que temos e que estamos pagándolo a doblón. Vénega. Pois se hai inseguridade vial na contorna da Florida e na entrada de Sanxenxo, no rural é moito peor. A parroquia de Noalla, bueno, ahora vense de humanizar, bueno, de poñer unha beira rúa hacia Quintáns, pero o resto dos viais, tanto como na Dina, nos lugares de Aga, nos lugares de Outeiro, nos que non hai aceras, é unha estrada con moito tráfico por onde pasan camións, autobuses, xa que todo o tráfico dirixido hacia Portonovo diríxese por ali, por esa estrada, por onde pasan nenos e persoas, ali sí que hai un verdadeiro problema de seguridade vial. Creo que aí é unha das cousas donde deberíamos actuar primeiro e donde actuaremos primeiro. Nós cando eu sexa alcalde, unha das cousas que exixirei
Unha das primeiras cousas que che xerei será que neste novo contrato con Espina e Delfín hai un apartado, este novo contrato por 25 anos, hai un apartado no que exixe que se lle leve saneamento por fin a todas as vivendas do rural, algo que prometera Telmo Martín tamén nese debate de fai 4 anos e que tampouco cumpliu. Último minuto para Podemos. Nós tamén estamos moi preocupadas pola seguridade vial dos nosos veciños. Necesitamos máis bandas reductoras, necesitamos máis semáforos e necesitamos máis pasos de cebros. Algúns casos hai tramos totalmente inexistentes, como por exemplo, dende o cuartel vello de Noalla, toda a zona do Tombelo, hasta o Hotel Ninfa non hai un solo paso de cebra. Necesitamos máis seguridade para que os nosos veciños poidan transitar pacificamente polo noso concello. Moi ben, pois marchamos a publicidade de contado, estamos de volta aquí en Canal Rías Baixas neste Contraste Sanxenxo. Pois nada, aquí continuamos neste Contraste Sanxenxo escoitando a candidata do Partido Socialista e os candidatos do BNG e de Podemos e, de novo, lamentando a ausencia do candidato do Partido Popular de Telmo Martín ou, no seu defecto, da súa número 2. Entramos xa de cheo na segunda parte deste programa, imos falar de economía, de emprego, de sectores productivos e de turismo. Vai comezar desta volta o candidato do Bloque. Se lle parece, en primeiro lugar, voulles pedir unha valoración un poquinho da xestión económica do goberno local nestes últimos 4 anos, cando queira. Ben, bueno, pues, se temos que falar da xestión económica do señor Telmo Martín nestes últimos 4 anos, hai unha imposible de evitar que a sentenza de Luis Rocafort. Eu non sei se vos lembrades que fai 8 anos o Partido Popular, o señor Telmo Martín, iba coa promesa electoral de que os veciños non íbamos a gastar ningún só euro nesa sentenza da Luis Rocafort, non? Finalmente, temos que pagar 16 millóns de euros, dos que se levan pagados 4, que é o principal motivo polo que toda a infraestructura e toda a obra que fixo o señor Telmo Martín é subvencionada ou pola Deputación, ou pola Xunta, ou polo Estado, non? Porque non ten capacidade para facer nas, non temos capacidade para facer máis, por esos 16 millóns de euros. E eu quero preguntarlles aos veciños si se lembran de que alguén do PP salira a pedir desculpas por facer esa promesa, por prometer que non íamos a gastar ningún só euro e terminar pagando 16 millóns de euros. Si se lembran deso, si pensan que eles aprenderon algo, porque o pagamos nós, non o pagan eles, si pensan que eles aprenderon algo, si pensan que están arrepentidos, que non vai a volver a pasar, que xa aprenderon a lección, que se agora gañan non volvería a pasar, e a mí o que me preocupa é se aprendimos algo desa sentenza. Moi ben, imos con Podemos. O que nos respecta, o señor Telmo Martín o único que vende é fume. Para o señor Telmo Martín sácase selfies coa madama de Sanxenxo, invirte para el Sanxenxo solo vai dende Silgar ata o paseo de Porto Novo. O resto de Sanxenxo é inexistente. Todos son promesas ao aire, promesas baleiras, e unha vez acabado o período electoral, olvídase dos veciños. Creemos que se ten que invertir en todas as parroquias para potenciar explotar todos os recursos que ten o noso concello. Moi ben, pois completamos esta primeira rolda coa candidata do PSOE. Sí, que é complicado todo o que estamos a falar para que o entenda menos os veciños, porque eles se van a fartar de falar, de decirnos que hai débeda cero no noso concello, porque non lle debemos cartos ao banco, co banco non temos débeda, con quen temos a débeda é coa familia que era a propietaria dos terreos das Cunchas, que non é Luis Rocafort neste caso, que é o terreo das Cunchas. Entonces, o que hai que explicar é que hai moitos xeitos de estar endebedados. A calquera outro concello que lle din que ten unha débeda o seu concello de 14 millóns de euros viva a día de hoxe, bótase as maus á cabeza. Sen embargo, en Sanxenxo parece que non pasa nada, pero que cando nos fixeron o corralito en Sanxenxo, cando estivemos totalmente vigilados por o Ministerio de Economía, de Facenda, do Goberno de España, realmente tiñamos 12 millóns de euros de débeda. Tiñamos menos que o que temos agora. Esa herdanza que nos deixa o señor Telmo Martín nos emborca no lodo, nos reboza ben, e ainda por riba, moita xente sigue a pensar que é bo xestor económico. É un nefasto. Millóns de euros
que nos deben os bancos a todos os españoles polo rescate bancario, tamén polas mans do seu partido. Pero hai outra cousa que os veciños ainda non saben moi ben, que son, temos esos 14 millóns, pero que ademais nos pode caer outra sentencia exactamente, da gasolineira de Fontoira. Esa sentencia van a ser como mínimo se cae negativa, que non queremos que nos caia negativa, porque entendemos que queremos que sexa o mellor para os nosos veciños e veciñas, pero a xustiza é a xustiza, se ten que caer, caerá, que serán uns mínimo de 5 millóns de euros. Estamos a falar de 14 máis 5. O señor Martín saelle carísimo a Sanxenxo. O mellor que a miña receta, a receta que temos, penso que todos os que estamos aquí, é que marche para México, que de verdade que traballe ali, que faga ali as cousas, que parece que ali as fai moi ben, e que nos deixe tranquilos, porque para estar metade do tempo alá e pouco tempo aquí e mal, é mellor que non estea. Traballar cos cartos dos demais e non cos propios. Se os partidos fosen subsidiarios das sentencias xudiciais que perxudican os veciños, outro galo cantaría coa xestión. Home, dende logo sería distinta. Tamén eses son temas que hai que puntualizar moi ben e ver como se tratan, non? Pero evidentemente, se de algún xeito te fixeras cargo mínimamente, ou polo menos responsable político, e que as persoas... Non terían recurrido esa sentenza. No, claro, porque... Teríamos pagado os 3 millóns que había que pagar no seu día, efectivamente, en vez de ter que estar pagando ahora os 16. Porque foi a propia Suiza desa sentencia que dixo que o señor Telmo Martín non estaba a mirar polos intereses dos veciños e das veciñas, porque se sabía perfectamente que íamos a acabar pagándoa. Bueno, pois se parece os candidatos, eu sigo introducindo temas, falamos agora tamén dos diferentes sectores productivos, non? E das diferentes iniciativas que pretenden impulsar de chegar á alcaldía de Sanxenxo para apoiar os diferentes sectores productivos da localidade e, con iso, fomentar a xeración de postos de traballo. Nesta parte tamén comeza o BNG. Bueno, pois no BNG, nos concellos BNG, ali onde goberna o BNG, o comercio sube, o traballo aséntase. Eu son enxeñeiro de telecomunicacións dende fai máis de 20 anos, metinme a estudiar enxeñería de telecomunicacións fai 30, cando chegou a internet aquí a España, porque me decatei de que iba a ser algo que iba a cambiar, iba a mudar por completo o xeito que teríamos de relacionarnos, de mercar, de vivir dentro da sociedade. Ben, pois agora eu son coñecedor de outras tecnoloxías que están chegando agora, de internet ainda nos estamos adaptando, ainda moita xente a que está chegando a internet, hai outras tecnoloxías novas que están chegando agora que non teñen un lugar asignado, como por exemplo en Vigo está asentado a industria do automóvil, non? E que poderíamos atraer e facer atractivo o noso polígono para que se asentase aí esa nova industria, non? Non só eso, nos propoñemos, xa o propoñíamos fai 4 anos, crear un centro tecnolóxico no polígono que atraia, no que formar congresos, que atraia ese tipo de empresas e que asente aquí ese novo emprego, non? O emprego do futuro. Creo que non podemos quedarnos atrás, non podemos quedarnos no pasado, temos que mirar cara ao futuro e esta é a línea, este é o camiño. Imos con Podemos. Nós tamén estamos de acordo que no polígono de Nantes hai que construir un viveiro de empresas, dotalos dun servicio de atención especial para autónomos e PEMES para facilitar a súa actividade ou a realización de estudios de habilidade e orientación para que poidan asentarse negocios. Creemos na produción local e no consumo local, por iso vamos a potenciar as cooperativas agrarias e pesqueiras no noso concello. Creemos que os nosos veciños poderíanse agrupar para así ter uns alimentos sostibles e ecolóxicos. Con respecto ao fomento do emprego do ausente Telmo Martín, podemos dicir que están baixo mínimos. Só se invirten 3,31 euros por habitante en fomento de emprego, o que lles costarían un par de cafés. Moi ben, pois imos coa candidata do Partido Social... Perdón, continúe, pensei que xa rematara e despois imos coa candidata do PSOE. Non, creemos que tamén, aparte, non somos as Canarias, por desgracia, non podemos vivir solo de sol e playa durante 2 meses ao ano. Queremos que se poden desestacionalizar o turismo, como por exemplo comentar o compañeiro do BNG, co Pazo de Quintáns, convertilo nun museo arqueolóxico da Lanzada.
traer todos eses restos arqueolóxicos que están tanto no Museo de Pontevedra como en Madrid, musealizalo, potencialo e amplialo, crear rutas de senderismo no noso patrimonio arqueolóxico que temos abandonado. Moi ben, pois agora seguimos coa candidata do PSOE, teremos tempo dentro duns minutiños de seguir falando de cuestións de turismo, así que pode vostede continuar co asunto dos sectores productivos e do emprego. Sí, o que pasa, Dani, é que en Sanxenxo precisamente o sector productivo é o turismo. Entonces, perder os minutos en sectores que non representan o mellor nin un 10%... En un 70% turismo, hai outro 30%. Sí, pero Podemos falar, se les parece, 70-80%. de comercio, hostelería, que tamén xa se encarga relacionado co turismo, tamén importancia tamén do sector do mar e tamén de moitas outras empresas que viven na localidade. Pero temos un produto que é turismo. E turismo pode ser todo que estamos a falar, pode ser cultura, pode ser deporte e pode ser patrimonio. Dende logo, eu teño clarísimo que se o alcalde actual, Telmo Martín, vai a quedar no recordo de todo o mundo como alcalde do cemento e do asfalto, eu, cando sexa alcaldesa, quero ser recordada, espero, por a alcaldesa que foi capaz de desestacionalizar o turismo e poñer en valor o turismo do rural. Teño clarísimo que se pode facer, porque o están a facer todos os concellos do arredor. Nos están a gañar a partida porque non son capaces, dende o goberno actual, de consolidar ninguna proposta en firme. De feito, decir, por exemplo, que un exemplo de como estructuran a Festa da Raya, que recentemente se fixo, se ideou exactamente nunha semana e media. Si esa é a idea que eles teñen de fomentar o turismo, estamos apañados. Estiven en Fitur, e en Fitur Sanxenxo, como Concello de Preferencia Turístico, tiña un sponsor, unha mesa única para nós. En esa mesa había folletos de sol e playa, que é o que levamos vendendo dende fai máis de 25 anos, porque Sanxenxo está anclada no pasado e temos que cambiar esa mentalidade. Sanxenxo ten que ser capaz de poñer en valor moitísimos máis recursos. Falamos do Pazo de Quintáns, e aquí vou a levar un pouco non a contraria, porque vamos todos na mesma idea, pero sí que teño clarísimo. O Pazo de Quintáns, no que temos invertido 5 millóns de euros dos cidadáns de todo o país, a idea do señor Martín, porque non ten ideas, é externalizarlo para que se fagan bodas, bautizos e comunións. É tan triste como decir, como dixo xa neste mesma canle, que alguén o ten que coidar, porque resulta que o Concello de Sanxenxo non sabe coidar o seu patrimonio. Entonces, non, señor Telmo, non é así. O Pazo de Quintáns ten que ser o referente dos museos despois da Catedral de Santiago. Así de claro, non podemos fixarnos en menos e contentarnos con menos, porque somos o núcleo que máis persoas percibe, máis visitantes temos. Polo tanto, ten que ser o museo máis visitado de Galicia. E para iso temos que dotar de contenidos interesantes. Contenidos interesantes, temos que aproveitar todo o que temos de espiritual na Lanzada. Temos que convertilo nun museo que atraiga, que xenere esa curiosidade cara a nosa forma de ser, aos nosos ancestros, as nosas lendas, os nosos ritos, as nosas nacións. Temos un cruceiro no que ainda se siguen facendo, como se chaman, traballos, e temos as 9 ondas, e temos moitísimas cousas na Lanzada suficientes como para que sexa o centro máis interesante, espiritual, de todo o que existe agora mesmo, turismo. Moi ben, pois se os candidatos queren seguir falando de turismo, poden facelo, este é o seu debate, inda que eu tamén, insisto, poño sobre a mesa que hai tamén máis economía alén do turismo en Sanxenxo, inda que todo está relacionado a fin de contas, pero tamén podemos falar, por exemplo, deses sectores, tamén se refería ao candidato do BNG, como pode ser a cuestión do mar, tamén a cuestión do solo industrial, non estaban vostedes a falar antes do polígono de Nantes, poden tamén, se queren valorar esa actuación, se consideran que está sendo ocupado segundo as expectativas que había, se o Concello precisa máis dotación de solo deste tipo, se a localización... Non necesitamos máis solo, porque precisamente ni se completa ni se vai completar, claro. Outra pregunta que lles lanzo, se a localización é a idónea, bueno, falen vostedes o que consideren, imos co BNG, despois escoitamos a... A localización é boa, dende logo non están as 30 empresas que dicía o señor Telmo que estaban desexando, nin os 4.000 postos, porque de 4.000 nin moito menos, non hai nin 1.000 traballadores ali no polígono. Bueno, nos no BNG somos moi escrupulosos co uso dos fondos, dos cartos públicos, xa fai 8 anos reducimos a débeda do Concello, que cando chegamos estaba en 4,2 millóns,
entendo que os veciños, cando nos escoitan falar de vamos a estender o turismo durante todo o ano, xa deben estar fartos de escoitar isto, porque é algo que se leva repetindo. Claro, pero porque ninguén levou un programa firme e serio, pero que o PSDG... Levamos décadas prometendo o mismo. No, temos un programa estruturado, dende setembro ata maio, perfectamente planificado, que se mezclan accións de cultura e accións de festas e accións de deporte. Os veciños e as veciñas que o verán nas charlas... Explícoche, ti non podes coller dun ano para outro, nin sequera en 4 anos, coller e conseguir que todos os hotéis, que somos líderes en capacidade hotelera, vayan a, cando este ano, o sea, este inverno, están cerrados durante todo o ano, vayase a decirlle, é que o ano que ven vamos a organizar todos estes eventos durante todo o ano, así que permanecede abertos. Non van a facelo. Mentres non vexan que eses eventos están tendo éxito, os hotéis non van a manterse abertos. O que hai que facer é intentar ir alongando ese período estival, o período de verán, como fai moi ben no Concello do Grove coa festa do marisco, non? Ir estirando algo que me parece incrible, que Telmo deixara marchar a concentración de motos, que alongaba un pouquiño o período das vacacións, ou que promova estes concertos en vez de promovelos estes festivais. Ese tipo de accións non lle interesa porque eles están focalizados solamente nas accións de solo, desarrollar solo. A ver, cando pos de alcalde a un promotor urbanístico, pensa que todo se arregla. Para un martillo todos os problemas son clavos, para un martillo todos os problemas son clavos, e para un promotor urbanístico todas as solucións son ladrillo e cemento. E ten os 10 concelleiros, e dos 10 concelleiros traballan 8, porque o alcalde é o concelleiro de turismo, que é unha vergoña. Necesitamos diversificar os modelos productivos do noso concello, non só co turismo, senón diversificar un turismo de congresos. Temos unha asociación cultural e deportiva moi potente, a única declarada como interese público no noso concello, como é a Asociación Cultural e Deportiva de Nantes, que é un referente nacional e internacional con respecto aos torneos de tenis. Fan exposicións de arte, concursos literarios, teñen servicios de ludoteca que están obsoletos, están colapsados pola falta de espacio pertinente. Creo que temos que traballar coas distintas asociacións veciñais, culturais, para poder ampliar todo isto. Necesitamos atraer xuventude, crear campeonatos de videoxogos para atraer. Podemos fomentar a figura do aviador Piñeiro. Levámoslo no programa. Unha figura que se está sacando moi pouco partido. Podríase facer competicións de aviación acrobática, diversificar. Colleche a idea para outra que che vou a dar agora. Mira, con respecto aos sectores productivos, eu entendo que todos os sectores productivos son importantes, pero que cando temos un sector productivo tan importante, que engloba tanta xente, e que o temos ainda sin explotar, sin darlle a saída, mirade, se calquer negocio, eu tive negocio, eu sei o que, si no inverno eres capaz, simplemente con abrir e pagar os gastos que te xenera o inverno, e todo o que che quede no verán, deixalo libre, eso é un avance increíble. Se eres capaz, traballando 3 ou 4 fins de semana cada mes no inverno, e che dá para pagar o resto, sacaches a... Pero que así non fixas poboación, non faz que crezcas. Con traballar 2 meses o ano non estamos a falar de traballar solamente 2 meses o ano. Se un hotel lle compensa abrir porque ten os fins de semana cheos, non vai a traballar solamente 2 meses, estamos alongando. Por eso. Claro. Pero cantos hotéis poden vivir e permitirse pagar nóminas abrindo únicamente os fins de semana? Bueno, pero se conseguimos que sexan a mitade dos do verano... que Vigo. Temos incluso máis... Claro que temos, somos a potencia. Somos líderes, temos o 83% Mira, o programa do Partido Socialista abrangue dende setembro ata maio, e o temos totalmente xa estudiado e totalmente programado. Imos a facer unha festa que vai a basearse en Emilia Pardo Bazán, na cal poderíamos tamén incluir a figura perfectamente do aviador Piñeiro, unha festa que vai a chamar Portodor, e imos baseala no primeiros do século pasado, do século XX, e vai ser literaria, porque queremos tamén dotala de coñecemento, de persoaxes literarios, e que viase por todas as parroquias rurales, porque temos que levar todo o turismo tamén dun xeito
espaciado e non concentrado no centro. E, ademais, bueno, temos que facer, tamén quero facer unha mención a Portonovo. Portonovo ten que volver a ser a Vila Mariñeira, que ese título que me gusta moito, igual que os 365 días ao ano. Portonovo ten que recabar no que foi. Eso significa poñer a unha muller que vai ser unha peixeira, vestida tamén da antigua, vai levar o copete, vai levar a cesta, e vai atraer as persoas con ela cara arriba de Portonovo, e vai nas levar a unha casa que imos abrir como centro etnográfico. A ver que quere intervir tamén o candidato do bloque. Sí. Bueno, a ver, nos no BNG temos moi claro que o noso concello é un concello rico, é líder non únicamente en capacidade hoteleira, é líder en cultura, é líder en talento, é líder en medio ambiente, en natureza. Por donde queremos comezar, non comezar a organizar unha festa e que veñan e que se abran os hoteles de repente, que se abran os restaurantes de repente, que veña moita xente. O que hai que empezar é poñer, claro, pouco a pouco. Hai que poñer en valor toda esa cultura que está esquecida. Ahora Telmo Martín está facendo promesas de que vai a poñer en valor a cultura. A min dame a sensación de que Telmo Martín non sei, non debe estar gobernando estes últimos 6 anos, pero están as Mamoas, están os castros, os castros da Lanzada, os castros de Dorrón, que están completamente abandonados. Hai asociacións culturais que se levan as mans á cabeza co que se fixo, por exemplo, en Nantes, co paseo por encima da fonte de San Xoán, que dixeron que non, que iban a protexer. Non, o señor Telmo Martín non está poñendo en valor a nosa cultura, é un atraínte, é un atractivo que pode traer a moita xente de fora durante todo o ano, igual que nós somos productores de turismo durante o inverno e imos a vilas de arredor a visitar pois a ruta dos Muiños de Samieira ou a ruta da Pedra e a Algua en Meis, non? Pois iso é o que polo que o BNG creemos que temos que extender e tirar para atraer turismo durante todo o ano, ir atraendo turismo durante todo o ano. Tamén o turismo de congresos. Hai xente que ven a Sanxenxo a facer congresos en hotéis privados, que eu creo que o Concello debería no polígono, nesa nave, organizar congresos e atraer xente, e esa xente que está vindo agora aos congresos, cando terminan o congreso e din, bueno, pois estamos en Sanxenxo, que é líder de turismo, vamos a tomar algo. E salen do congreso e non teñen a onde ir, porque está todo pechado. Bueno, pero non precisamente porque está todo pechado, porque non se fixo nada dentro do Concello para que podamos ter máis visitantes, máis afluencias no inverno, porque é unha tarefa, se o noso Concello fora líder en facer zapatos, o mellor non tiñamos tanta cancha para darlle oportunidades ás persoas de crecer no seu negocio, pero que o noso Concello é líder en turismo, e precisamente en turismo onde a administración local ten máis capacidade de acción e de xerar economía, porque estamos a falar de economía. Exacto, e non o fai, estou de acordo. Porque precisamente cos restos da Lanzada podríase facer unhas festas parecidas como o asalto vikingo en Catoira. Ese o punto cero onde naceu Sanxenxo é precisamente nesa necrópole da Lanzada. Pódese explotar moitísimo, está totalmente abandonado e incluso parcialmente derruído, algo que denunciamos nos fai pouco. Ben, pois, última intervención do Partido Socialista. Bueno, con respecto ao parque empresarial, simplemente decir que é un parque empresarial privado, que o solo é moitísimo máis caro que os dos polígonos de arredor, e vai ser moito máis difícil que vaya cara adiante. Non significa que o Partido Socialista vaya en contra do polígono, ao revés. Cantos máis empresas veñan e máis emprego se xere, estupendo, pero o que está claro é que estamos anclados nunha política do pasado que siga a facer política de suelos e que non fai política de desarrollo de turismo, nin de política, nin cree no turismo, porque se lles encha a boca dicindo slogans e lemas que non lles dan contido porque realmente son incapaces de idear nada que non sexa desarrollar suelos. Bueno, pois facemos un alto no camiño e de contado estamos de volta aquí neste debate que dedicamos ao Concello de Sanxenxo. Derradeira parte deste contraste Sanxenxo aquí en Canal Rías Baixas. Temos aínda moitos asuntos que tratar, imos comezar falando das políticas sociais e do benestar, escoitando as propostas, neste caso, de Podemos. Dende o noso partido, creemos que temos que dotar de Sanxenxo de puntos lila de información e atención á muller que estarán funcionando durante todo o verán en eventos multitudinarios para ter protegido e que non teña ningún problemas neste tipo de como se chama? De situacións, exacto, moitas gracias. Creemos que é necesario a participación cidadán e a transparencia
como se pode observar, no caso do PP de Sanxenxo, é tan transparente que ni siquiera está. Vai ser coñecido como alcalde bisiesto, solo aparece unha vez cada 4 anos en período electoral. E con sorte. Creemos que desde os concellos, a institución máis cercana dos nosos veciños, é importante a participación. Vamos a falar de mesas bilaterais cos nosos veciños, a facer asambleas abertas para que poidan falar dos problemas que lles atinxen. Vamos a facer auditorías de todas as concellorías e todos os pliegos municipais que dispondremos. Creemos tamén, por outra parte, que a transición ecolóxica é algo totalmente necesaria. Creo que temos que crear comunidades enerxéticas veciñais para que quen queira poida abaratar os costes da luz que tanto están aflixindo os nosos cidadáns. Bueno, pois xa pon sobre a mesa o candidato de Podemos todos os asuntos que temos pendentes, vámonos ir repartindo por turnos, porque senón xa case que temos que marchar para casa, así que imos por partes, insisto, en tema de igualdade e benestar, agora é a quenda do Partido Socialista. Sí, políticas sociais, non? Vamos a volver ao orden, Vale. Cando se fala de política social en Sanxenxo, podemos ser números unos en suelos desarrollados, en sentencias judiciales, en enlodarnos por el suelo, pero dende logo en servicios sociais e en políticas sociais non somos o número uno. A proba está en que concellos moitísimo máis pequenos que o noso ten desarrollado actuacións e programas distintos para toda a súa poboación, os distintos colectivos. Por exemplo, temos que falar da terceira idade. En Sanxenxo se menoscabou totalmente, se menospreciou, se ninguneou a terceira idade dende o minuto 1. Temos que recordar que despois da pandemia, esa dura pandemia que vivimos todos e todas, en Sanxenxo, tanto o colectivo do Club de Xubilados de Vilalonga como o colectivo do Club de Xubilados de Sanxenxo quedaron sen espacios onde poder reunirse. E o señor Martín non lle parecía importante que tiveran eses espacios, cando é unha das prioridades socializar nestas idades, para todo o mundo é importante, pero máis cando estamos abocados a unha sociedade na que na terceira idade nos recluímos e cada vez estamos máis illados. O Partido Socialista... Con respecto ao servicio de atención ao fogar, o SAF, correcto, que o modelo do PP é privatizar os beneficios e socializar pérdidas. Nós creemos que temos que remunicipalizar este servizo, porque agora mesmo está nas mans dunha empresa chamada Son a Túa Axuda, por valor de 3,1 millóns de euros nestes 4 anos. Estás a falar dun aumento dun 100% con respecto deste servicio. Bueno, pero neste caso estou a falar agora mesmo do que son os centros, os clubes xubilados. E despois de que nos levamos unha moción, porque esa é outra cousa, o Partido Socialista encheuse de levar mocións que importaban os veciños e as veciñas de Sanxenxo, que foron votadas permanentemente como negativamente por parte do Partido Popular, e despois de decir que non eran necesarias, importantes, ou que non se podía, o mes e medio sacaban a noticia de que o iban a facer. Caso dos clubes xubilados. Non podían alugar, non podían ter as partidas necesarias para dotar deses espacios aos nosos maiores, pero despois de que nos leváramos a moción e de que votara en contra, o fixeron. O Partido Socialista que ten claro que temos que ter centros dignos para reunirse os nosos maiores, pero tamén temos que dotar de actividades e de actuacións concretas para elos, de un programa real, que poden ser dende saídas os fins de semana de senderismo, poden ser saídas culturais, ou poden ser tamén unha batería de accións directamente pensadas para eles pola semana, sinasía de mantenimento, etc. Hai moitísimas actuacións que se poden facer cos nosos maiores para que podamos ter esa sensación de pertencer a unha comunidade e non estar illados na casa. Bueno, pois a ver que propostas ten o BNG. Dende o BNG estamos moi preocupados, aparte de pola terceira idade, pola mocidade. A mocidade no noso concello síntese expulsada porque non topa ningunha solución para levar a cabo o seu proxecto de vida no noso concello. Neste eido, na mocidade, temos varias propostas, temos, aparte da proposta que mencionei antes de crear aulas de estudio, queremos crear un salón de ensaios, queremos para os máis pequenos, para os máis cativos e para a conciliación coas familias, queremos que os plans madruga
comedores en todos os colexios garantizalos dende o Concello e que teñan unha cuota igual, independentemente de que sexa un colexio dunha vila ou no rural, e queremos fomentar a inclusión de nenos que teñan problemas ou que teñan, se les haya diagnosticado algún tipo de risco de problema logopeda. Se fixo a casa de don Fernando con idea de que se fora un espacio onde pudiera estar a mocidade e ao final, como non saben enchela de contidos... Sí, fan contidos xuvenís. O que están facendo que non me gusta nada, o que están facendo coa xuventude na Casa Mariñeira que non me gusta nada dende o Concello é que parece que están collendo a esa xuventude e están a usando para reemplazar traballadores. Por exemplo, na festa do gato usaron os nenos para facer traballos. A ver, hai unha mediadora aí que está traballando, está facendo unha boa labor. Moi ben. Pero a miña queixa neste caso é porque naceu a Casa Mariñeira cun contido juvenil, principalmente juvenil, pero ao final o encharon tamén de dotación administrativa. Entonces, nunca sabemos que facer directamente para os distintos colectivos. Eu vivo xusto pegado á Casa Mariñeira e ali sí que hai moitas actividades para a xuventude, pero sobre todo deste tipo de campamentos durante o verán para pais que están traballando. Non é o que estamos a falar, porque estamos a falar dunha poboación entre 14 e 16 que non teñen onde meterse a cubullo. Pero por eso temos que falar coas distintas asociacións veciñais, coas asociacións xuvenís, coas asociacións de cultura, para poñer postas en común. Podemos poñer propostas dun lado, propostas de outro, pero realmente o que temos que facer é xuntarnos nunha mesa e traballar xunto con eles. Están moi claros cales son os problemas. Os problemas da mocidade do noso Concello son vivenda e son traballo. E non hai vivenda porque os precios, un mozo do noso Concello non pode competir coa capacidade económica que ten unha persoa que vive no barrio Salamanca. Non pode. E o que hai que poñer, cando sexa alcalde fareino, poñer un parque de vivenda en alugueiro anual e asequible. Dende o Concello non podemos coller, non temos propiedades que poñer no alugueiro, pero sí que podemos crear un marco que dé seguridade tanto aos habitantes, os alugadores... Sabemos que todos, que dos novos edificios hai unha parte que se ten que... Hai moita vivenda en man dos bancos que se está sin utilizar e pódese presionar para que esa vivenda se poña á disposición da xuventude e despois hai moitos propietarios aos que non alugan. Hai moitos propietarios que non alugan porque sinten moita inseguridade a que vayan a realizar, a xente que este aí todo o ano, que vayan a realizar moitos destrozos. Precisamente, introducían agora os candidatos a cuestión da vivenda, víamos o comezo no vídeo de presentación que Sanxenxo é un dos poucos concellos da nosa contorna que medrou en poboación nos últimos anos e o que imos facer agora na seguinte rolda, en base aos datos que presentamos no Instituto Nacional de Estatística, o que imos facer nesta seguinte rolda é falar, precisamente do problema que se pode xerar en torno á vivenda, á falta de accesibilidade á vivenda, unha vivenda digna no Concello de Sanxenxo. Tivemos, por exemplo, neste último mandato esa proposta por parte do Concello, ese acordo cos Sergas para facilitar a cesión de vivendas aos facultativos que quixesen vir a Sanxenxo prestar os seus servizos na sanidade pública. A ver por onde tiran os candidatos aquí presentes con todos estes asuntos. Comezamos de novo por Podemos. Pois o señor Telmo Matén o que fixo foi despreciar precisamente os médicos, decir que o que facían coa sanidade é política. Nos creemos que todo isto está interrelacionado. O problema da vivenda é un problema de traballo, é un problema de xentrificación basado no modelo turismo do PP, en expulsar a veciñanza do centro e cunha burbulla inmobiliaria, neste caso de aluguer. Temos que facer que tanto os bancos como as novas vivendas de bloques, que incluso hai bloques que están en cimentación nada máis con grúas abandonadas, pasen a propiedade municipal e poñelos a disposición dos veciños. Que queres expropialos? Se é necesario, sí. Que fai unha cimentación abandonada? Pero esa é propiedade pública. Non é pública, é propiedade privada. Un concello non pode coller expropiarlle unha propiedade privada a unha constructora porque a ten parada. Non, existe, además temos terrenos, ese non é o problema, ese non é o problema. A ver, non é unha... Sí, se rematou Podemos, imos co Partido Socialista. Sí, unha pincelada con respecto á igualdade, non? Estamos nun concello que lidera un home
que non respeta a igualdade nin cree nela. Iso é evidente cos xeitos e as formas dos que trata as súas propias concelleiras, mesmo as funcionarias, bueno, por non decir, non ten moito respeto tampouco nin os homes cos que traballa, casi que poderíamos decir que dá igual unha cousa que outra. Simplemente con levar a cabo o plan de igualdade que presenta o CIM e levar os consellos e as melloras que oferta a todo o Concello, pois xa sería un avance. E por outro lado, eu tamén quero lanzar unha mensaxe aos veciños e as veciñas de Sanxenxo, porque eu penso sempre que cando se fala de igualdade moita xente pensa en confrontación. Eu penso que todos os homes de Sanxenxo teñen mulleres ao seu lado e saben da súa valía, e simplemente con que respetemos, poñamos en valor a valía da muller, da nosa filla, da nosa nai, sabemos que esas mulleres, o digo como que, de algún xeito, a mí non me gusta eses debates de enfrentarse. O Gallafra é tan sinxelo, pero os valores machistas... Sei que non é tan sinxelo, pero que é un xeito doado tamén de poñerlles unha pincelada de que a veces non somos o enemigo, simplemente somos o 51% da poboación, estamos tan capacitadas ou máis... O feminismo non confronta, non? Non confronta, claro que non, precisamente a idea é que todos sumemos e vayamos cara adiante, e que non se vexa unha loita, porque non é unha loita, simplemente é un dereito. E, bueno, con respecto á demografía, a ver... Eliminar privilexios, eliminar desigualdades. Sí, exactamente, efectivamente. Pasa que moitos estamos, ou están tan afeitos a eses privilexios que ven calquera loita por eliminar... Pero non é unha amenaza, non somos amenaza de ninguén, porque somos parte da sociedade. Ben, pois falando de demografía, somos un concello que sí medrou en poboación, curiosamente, debemos ser a xoia da corona, pero medrou en poboación grazas a poboación que ven externa. Mentras nos expulsamos os nosos mozos e as nosas mozas, expulsamos a terceira idade, somos quen de recibir persoas que teñen segundas residencias, que non fan comunidade, que non fan... Grazas ao COVID. O COVID fixo que moita xente se empadronara no noso concello para poder vir. Pero foi moi pouco que medramos tampouco gracias ao COVID. O COVID foi outro tema que non se protexeu a poboación de Sanxenxo, que cando empezamos a ver todos como se acendían luces de vivendas baleiras xusto no momento en que se perimetrou e non se podía sair de ningún do teu concello, en Sanxenxo chegou moitísima xente de Madrid e non se puxo os controles necesarios. Pero bueno, con respecto á vivenda, sí que existen solucións, claro que existen solucións. Primeiro, xenerar traballo durante todo o ano. Podemos traballar moito máis o turismo e podemos traballar tamén outro tipo de empresas. Eu, dende logo, teño clarísimo que a miña carga e a miña loita vai ser desestacionalizar o turismo. E, por segundo, temos que conseguir facer esas vivendas de protección oficial. Existe, na actualidade, o PI 17, que é detrás da Iglesia de Sanxenxo, que se poden desenrolar 64 vivendas. 64 vivendas que, claro está, si está o señor Telmo Martín, non se van a desenrolar. Non é competencia local a vivenda de protección oficial. O que sí que podemos facer é cambiar a legislación. Temos o solo e podemos darlle ao Consorcio de Vivendas, ao ISGUF, non me vai salir o nombre, o Instituto Galego de Vivenda e Solo, para que desenrole a vivenda. E tamén existen outras dúas zonas que entendemos que son moi importantes onde se podería, porque Vilalonga é a única parroquia do Concello de Sanxenxo que non solamente perde poboación, que perde máis de 64 persoas, sino que perde unha poboación exagerada no momento en que as persoas desenrolan o seu proxecto vital. Entonces, no Rebel, na zona do Rebel, temos que darlle un cambio de uso ao solo e fomentar ali o que se fagan ali vivendas, exactamente o mesmo que no SU 27, que é o que lle chaman Xunca Blanca ou Altamira, que falaremos agora dese maravilloso convenio coa Sareb, ali tamén se podería facer vivenda de protección oficial. Ti podes, en terreno que sea público, podes coller e poñelo a disposición e pedir que se construa aí vivenda pública. Outra cousa é que che vayan a facer caso ou non. O que si se pode... Claro, evidentemente o que temos que facer é petar. Xa, o que si se pode facer, e que farei cando sexa alcalde, é modificar ese porcentaxe de vivenda de protección oficial que están obligados a construir cada un dos promotores, que actualmente está no 5%, que é o mínimo legal permitido, e que se pode subir exixir que se faga, e que se pode subir o 20%, para que cando algunha promotora cree vivenda, un 20% desa vivenda teña que ser de protección oficial. Retomo o punto da igualdade. A nós no BNG preocúpanos moito a mocidade, sobre todo
preocúpanos moito o acceso que teñen a relacións psicosexuais ou afectivos sexuais, non? Entonces propoñemos crear cursos e actividades nos colexios e nos institutos para educar sobre este eido, non? Porque están aprendendo do porno, é de quen están aprendendo. É algo tremendamente alarmante, é algo que en vez de ver os datos de igualdade ou de... A nova lei do sí, a nova lei trans para aprobar en vez os de dereitos ver que as estadísticas vamos cara a un futuro mellor en cuestión de igualdade, estamos vendo moitos casos de xente moza con verdadeiros problemas de violencia. Pois, sí, continúe, pensei que xa remata. No, en cuestión de igualdade, quería felicitar as traballadoras do CIM polo magnífico traballo que están facendo estes anos, pero creo que queda moito por facer en cuestión de, sobre todo, de igualdade de oportunidades no Concello. Hai moitas medidas que se poden facer. Despois, falaba vostede, falabas de o tema da vivenda. Non é competencia municipal crear vivenda de protección oficial, si podemos cambiar ese porcentaxe. Eu creo que o que sí deberíamos facer é poñer... que temos moito traballo que facer aí e tenemos que impulsalo. Pero podemos promocionar e asegurar aos propietarios, poñer aos propietarios dos bancos que son propietarios de vivenda, exixirlles que poñan... Non estou de acordo en que non se poda facer, sí que se pode facer, nos podemos coller o suelo e podemos, dende promovélonos a deixarlo a IGUS, para que se saquen... Vamos a converternos en constructores. Eu somente digo que temos que poñer as cartas sobre a mesa e facer as cousas. Temos que facer, poderíamos chegar a promover no caso de que a Xunta non fixera o seu traballo, claro que sí. Eu dende logo... Todos os terrenos máis as vivendas que son da Sareb teñen que pasar a competencia municipal e poñelas a un precio regulado e asequible para a xente. O tema da É Sareb unha propiedade privada, non podes expropiar. Claro, é outro tema, é distinto. É imposible expropiar todos os terreos que están agora. Non estamos falando de todos os terrenos, estamos que están a man da Sareb, que máis de 1000 terreos a man da Sareb que poden ser... E que queres? Facerte cargo deles sin darlles a esos propietarios sin darlles nada a cambio? Non estamos dicindo eso, estamos falando que están en mans da Sareb, do Banco Malo, que xa foron expropiados. Necesitamos remunicipalalos e para poñer ese servicio da xente para crear unha vivenda digna e accesible, que iso é imposible alquilar no centro de Sanxenxo se quere, porque sacache un ollo da cara para un alquiler. Bueno, pois seguimos avanzando en contidos, falamos agora de transición ecolóxica, cuestións relacionadas co medio ambiente, eficiencia enerxética, a ver que propostas teñen en Podemos. Con respecto á transición ecolóxica e eficiencia enerxética, creemos que temos que dotar, creo que os meus compañeros estarán de acordo, a todos os edificios de eido municipal de placas solares e recondicionalos para mellorar esa eficiencia enerxética e que non perdan poder calorífico. Creemos que as comunidades de veciños poden crear comunidades enerxéticas para así obter un precio da luz máis barata e se en caso de que haxa algún sobrante que as propias eléctricas compren ese sobrante, incluso almacenala para poder redistribuíla no resto das parroquias. Iso faise xa. Bueno, queda unha cousa atrás que a residencia da terceira idade, que eu sei que tamén estaremos todos de acordo con eso. Hai que promover, hai que facilitar o suelo para que o Consello de Bienestar Social faga unha residencia en Sanxenxo. Temos unha... o que a pirámide... Estou de acordo co diagnóstico, sí que existe, coa pirámide... a de Ribadumia está máis que... Claro, está explotadísimo. Aparte de que é privada. E seguimos a exportar tamén persoas a Lugo, a Ourense, porque aquí non temos residencias suficientes. E vos digo que vai chegar a xeneración do baby boom, e eso vai estoupar, porque imos a ser tantas persoas maiores en Sanxenxo que non imos a ter onde poder estar. Entonces, a residencia é fundamental, a vivenda económica tamén, e tamén vivenda de aluguer. E iso tamén revirte no que estábamos a falar ao principio, 20.000, non? Todos temos na cabeza as 20.000 persoas que temos que ter en Sanxenxo. Sanxenxo ten que seguir medrando sen escuchar aos nosos e sendo capaces de que as persoas que veñen de fora teñen segunda residencia se empadronen para poder ter eses cartos que merecemos, principalmente porque chegamos a tener ata 120.000 persoas en verán. Con respecto á transición ecolóxica, bueno, eu penso que
o mellor e o máis que podemos facer por Sanxenxo é votar o señor Telmo Martín de Sanxenxo, porque se o deixamos quedar, nos vai a desmontar os poucos pulmóns verdes que temos, o SU14, que é onde quere facer 2.000 vivendas, quitar todos os árboles, facer 2.000 vivendas e un campo de golf. E aí é onde entra a transición ecolóxica. Que transición... Chamalle o pulmón verde, que vai a ser o pulmón verde de Sanxenxo. Un veciño da Lidadina dixo yo, e logo agora que? Claro, ahora que está cheo de árboles non cando lo é. Cando poñamos edificios con arboliños, vai a ser un pulmón verde, e agora que é? Parece que o fixo a propósito, puso o selfie, ese selfie tan maravilloso, o puso diante do SU13, o SU14, a saída da vía rápida de Noalla, para señalizar onde vai a facer o seu campo de golf. Non, señor Telmo Martín, estamos outra vez na mesma, non estamos no século pasado, as políticas do século pasado xa quedaron atrás, non queremos campos de golf, non nos necesitamos para ter máis turismo, non queremos... Vostede mesmo... Non é que non nos necesitemos, é que é unha ruína medioambiental, efectivamente. E os dous campos de golf que xa existen non están para menos saturados, están un en Meis e outro na Toxa. Correcto, como dixera eu anteriormente. El mesmo foi o que o ano pasado xa sacou unha resolución solicitando aos veciños que non encheran as piscinas, que fixeran un consumo controlado de auga, e queremos campos de golf. Non, a mellor medida é que marche para casa. Moi ben, pois a ver que din dende o BNG. Bueno, a nosa parte de que estou moi de acordo coa proposta que fixeron dende Podemos de dotar a todos os edificios públicos de placas solares e mellorarlle o illamento enerxético. Tamén queremos resaltar este plan Revitaliza da Deputación de Pontevedra na xestión de residuos. Creo que estes últimos 4 anos algunha festa ou algún evento se fixo dende o Concello con Ecoembes, que é unha empresa, Ecoembes, é unha empresa privada que gaña cartos con cada envase de plástico que se pon no mercado e que está paralizando en España, está bloqueando o retorno de envases, que está triunfando no norte de Europa. E queremos poñer en valor ese plan Revitaliza da Deputación de Pontevedra coa xestión dos residuos urbáns, cos composteiros. Últimamente... Composteiros que algúns están todavía sin usar, antes están cos candados postos. Os 3 novos, o único que funciona é o que uso eu no Parque do Espiñeiro, que é o que uso eu, o composteiro que estou usando, ese xa o puxéramos, sí, puxera o BNG fai 8 anos, e agora puxeron a final de legislatura, igual é casualidade, puxeron 3 composteiros novos, pero que levan, non sei, 3-4 meses pechados sin utilizarse. Só por decir... O que creen eles no medio ambiente. Sí, só por decir que habían posto composteiros, que a eles non lles costa nada porque llos pon a Deputación. E quero poñer en valor o moito que nos aforramos en camións que transporten eses residuos e o beneficio que é retornar todos esos residuos orgánicos á terra, xerar abonos e devolvelos á terra. Un plan que, dende logo, cando sexa alcalde, promocionarei en moitas máis vilas do Concello. Ainda nos queda falar de transparencia e participación, xa avanzaba aí un sintres o candidato de Podemos algunhas pinceladas, imos deixar que continúe desenvolvendo as súas ideas. Sobre todo, o que queremos facer é abrir o Concello cara aos nosos veciños. Creemos que temos que facer unhas auditorías. É grave que a día de hoxe non se sepa en que se gasta os impostos dos nosos veciños. Facer asambleas abertas e participativas a todas as asociacións veciñais para que puedan reivindicar os seus dereitos e que puedan levar un control a todo o corpo de goberno municipal. Queremos tamén que unha parte dos presupostos teñen que ser participativos, que sexan os propios veciños que decidan onde se gastan os seus cartos. Moi ben, pois, imos co Partido Socialista. Sí, bueno, pois o decía antes un pouco, no? Sanxenxo é, dende logo, é o rei da participación ciudadana. Sí, en Sanxenxo, participamos todos no xulgado, ali nos topamos todos. Cada vez que hai un conflito hai que sentarse nunha mesa, todos imos ao xulgado. Entonces, a Policía Local, o Servicio de Emergencias, o SAF, chegou os traballadores do Concello... É un problema do trato que dá os traballadores... É tremendo, é terrible. Entonces, se queres falar con el, o mellor que podes facer é poñerlle unha demanda, entonces, si, tes esa opción de falar con el.
Bueno, a ver, os veciños de Dorrón quixeron falar con el e tiveron que organizar unha manifestación, porque non só non nos recibía, sino que non lles collía o teléfono. Tiveron que facer en pleno agosto unha manifestación exixíndolle que se sentara con eles e que falara con eles. Igual que en Gondar, os veciños de Gondar tamén para conseguir a aula de cultura, os socorristas tamén lle fixeron outra manifestación, ten o poderío de cabrear tanto a xente, que non sabe nin como expresarse. Mire, cando ven para vir a este debate, que ainda non sabíamos que vostede nos iba a dar o plantón, tan vergoñento que fixo, todo o mundo o que nos decía, eu penso que lle dirían tamén os meus compañeiros, que lle poñamos as cosas claras. Os ten tan cabreados a todas as persoas de Sanxenxo, todas esas promesas incumplidas, eses enganos, esa forma... Por eso temos unha rendición de cuentas, que temos que ir a todas as parroquias e expoñer o que se fai... El mesmo se fartou de decir aquí que iba a levar a Emilia Pardo Bazán cada ano os orzamentos e as contas. Onde está? Cando a realidade é que nestes últimos 4 anos... E todos os contratos que se fan co Concello, todo eso ten que estar públicos. Nestes últimos 4 anos, os orzamentos de Sanxenxo casi nos foron prorrogados, pero prácticamente, porque de un ano a outro iban exactamente as mesmas partidas. O Carpo de Dorrón, foi o pabellón de Nantes, foi a praza da Praza de Freud, permanente van as mesmas partidas ano a ano. A transparencia tamén implica ser serios e corresponsables nas actuacións. Bueno, nos no modelo BNG preocúpanos o benestar da xente e por eso nos preocupa cales son os seus problemas e sempre nos sentamos con eles a falar. Parécenos escandaloso que un alcalde non queira reunirse con a asociación de veciños e non queira saber que problemas ten. Eso denota unha vontade clarísima de non querer axudar os veciños. Se un alcalde quere axudar os veciños, sempre quere escoitalos e eu escoitareinos. Dende o BNG propoñemos colaborar con todas as asociacións do Concello, ofrecéndolles recursos e, sobre todo, esa xestión dos seguros, cando fan moitos eventos, a xestión dos seguros é bastante engorrosa e queremos levar dende o Concello. Tamén queremos levar este modelo de concurrencia competitiva que tanto éxito ten na Deputación de Pontevedra, non? Antes, na Deputación, cando estaba Louzán, cando estaban os do PP, todo o que se facía na provincia de Pontevedra era a dedo por Louzán, vamos a poñer aquí os famosos campos de fútbol con césped artificial. Agora está na Deputación o PSOE e o BNG e todos os proxectos que se presentan decídense por concurrencia competitiva, estudias o proxecto e así repartese o orzamento. Bueno, pois nos queremos levar ese modelo tamén ao Concello, que as distintas asociacións podan presentarnos proxectos e que nos repartamos o orzamento de cultura, que dende logo vai se reforzar entre as distintas asociacións, non por partes iguales, sino por concurrencia competitiva según o proxecto presentado. Efectivamente, o que quere dizer, o fío deso, as asociacións que tanto se ningunean neste Concello, que lles rouban directamente o traballo, porque o traballo que se fixo... Poñenlle paus nas rodas as asociacións perfectamente, non lles dan os espacios. Asociacións que están realizando funcións que debería realizar a Concellería de Cultura, a Concellería de Educación, poñer en valor a nosa cultura é unha competencia local, non é unha competencia dunha asociación. Que gracias ás asociacións como os amigos da Dorna ou Andarela, estáse protexendo a nosa cultura. Hai que poñer en valor a esas asociacións e a esa cultura. E dende o Concello o que reciben paus nas rodas. E menos precios. Bueno, pois se os parece os candidatos, imos xa coa derradeira parte deste contraste Sanxenxo, o último minuto para que lancen a súa derradeira mensaxe. Pídolles que empreguen unha linguaxe en positivo, unha linguaxe limpa, xa coñecen tamén as normas neste sentido, descarten empregar críticas ou acusacións contra calquera dos outros candidatos aquí presentes ou contra o candidato que non participa esta noite neste debate. Imos en primeiro lugar co minuto final do candidato de Podemos, 60 segundos, aquela cámara. Pretenden convencernos que só hai unha forma de facer política, privatizando o que é público, recortando servicios e gobernando para uns poucos, esquecéndose de nós. Pero xa somos moitos veciños e veciñas que sabemos que isto non ten por que ser así. Somos maioría e non vamos a permitilo. Podemos facer que de Sanxenxo un lugar para vivir, medrar e permanecer, sen ter a necesidade de que marchar para outro municipio para ter mellor oportunidades formativas, para ter un bo traballo ou para ter unha vivienda digna. Podemos facelo realidade, claro que podemos. En estas eleccións do 28 de maio non o dubides,
Vota polos teus, vota polo futuro, vota Podemos Sanxenxo. Grazas, señor Portela. Imos co minuto final do candidato do Bloque Nacionalista Galego, 60 segundos, aquela cámara. Boas noites, veciñas e veciños. Eu nacín, vivín toda a miña vida en Sanxenxo, vivo coa miña muller e os meus fillos en Portonovo, os meus pais e os meus sogros viven no rural, pateo os mesmos camiños ca vós e sufro os mesmos problemas ca vós. Así seguireis sendo, cando sexa alcalde, un veciño humilde que traballe polos veciños. Ademais de veciño, son tamén enxeñeiro de telecomunicacións dende fai máis de 20 anos e porei esa experiencia e ese coñecemento ao servizo do noso concello. Vivimos nun concello que é líder en moitas cousas, non só en capacidade hotelera. Vivimos nun concello que é rico en cultura, en natureza e en talento. É un drama que de todo iso só poñamos en valor as praias. É un drama que mozas e mozos non poidan realizar aquí, no noso concello, o seus proxecto de vida. Pero iso non ten por que seguir sendo así. Xuntos temos a capacidade de cambiálo, de facer de Sanxenxo un concello vivo todo o ano, acolledor, igualitario, que non discrimine o rural e ofreza solucións de mocidade. O seu minuto final, imos coa derradeira intervención da candidata do Partido Socialista, 60 segundos, aquela cámara. Os propoño un modo de facer política distinto, dende a escoita, dende a empatía, a resolución dos conflitos e dende o xeito da decisión de actuar. Quero ser alcaldesa que non expulse nin os mozos, nin a terceira idade, e tamén quero ser alcaldesa que revitalice realmente o turismo desestacionalizando e poñendo en valor as postais do noso rural. Tenemos que facer fronte a unha xestión económica que ven lastrada, pero seremos quen de levar a cabo os nosos proxectos con traballo en equipo e coa axuda do Goberno estatal para as nosas políticas sociais. Existe un escenario posible, somos poucos partidos, voto concentrado e a túa complicidade. O cambio está nas túas mans. E como ben di algún lema por aí, nada é imposible. E se a ese lema lle sumamos o noso, nada é imposible, contigo vai ser. Grazas. Grazas, señora Fervenza, grazas aos tres por participar esta noite neste debate que dedicamos ao Concello de Sanxenxo e, de novo, lamentar a ausencia do candidato á alcaldía Telmo Martín, do candidato do Partido Popular ou, no seu defecto, da número 2 desa candidatura de Paula Martínez, tal e como contemplan as normas deste programa iguais para os 30 concellos que cubrimos aquí en Canal Rías Baixas. Marchamos e facémolo, como sempre, lembrando as vindeiras datas, os vindeiros debates que temos xa programados aquí en Canal Rías Baixas. Mañá venres é a quenda do Contrastes de Boiro. O luns da semana que ven marchamos cara a Península do Morrazo co Contrastes Marín e o martes imos cara o Barbanza co Contrastes Ribeira. Ademais, xa saben, vayan tomando nota dese especial que imos ofrecer o 28M, un especial en directo que imos arrancar ás 8 da tarde facendo o seguimento de toda a xornada electoral e dando a coñecer eses primeiros resultados ata saber como queda deseñado o novo mapa político das Rías Baixas. Graciñas, boa noite.